Algo que para millóns de persoas pode resultar insignificante, como a colocación dun farol, aquí na Estrada resultou ser un tema de debate político de primeira liña. Por iso, os estradenses están convocados ás urnas este venres, máis o sábado, para decidir onde finalmente se colocará este farol. Segundo o proxecto da penalización da farola, o farol colocaríase aquí, onde está todos os cabalos. Ante o descontento que provocou a decisión de trasladalo, o goberno municipal decidiu convocar un referendo. Os estradenses decidirán se queren que se coloque onde se fixo a proposta, se queren que se manteña na posición actual ou incluso que se avance hasta moi preto onde estou eu, que é onde se colocaría unha ponte. Ademais, vais poder elegir se quere que nese sitio estea a actual ou a que se atopa na Praza do Mercado, que era a que estaba antes. Para votar teremos que elixir o número e a letra correspondentes ao lugar e ao farol que queremos. Para votar só é necesario cumprir dous requisitos. O primeiro, estar empadroado na Estrada, e o segundo, ser maior de 16 anos. Ademais, no momento no que vayamos a depositar o voto, teremos que presentar o DNI. A votación terá lugar aquí no Concello. Será no Departamento de Estadística, que se atopa na planta baixa. Estará aberto o venres no horario de mañá desde as 9 hasta as 2 e no horario de tarde desde as 5 ata as 8. E despois, o sábado, será desde as 10 da mañá ata a 1 da tarde. Nese momento pecharán as urnas e comezará o reconto e saberemos onde se coloca finalmente a farola e que farola. O Xornal da Estrada ten prevista unha cobertura especial para esta votación. Tanto o venres como o sábado publicaránse vídeos especiais repasando a actualidade. E ademais, o sábado emitirase en directo pola canle de YouTube o reconto dos votos.